Para min o ollo consello é que cando vayas polo mundo adiante observes o que pasa a tu redor e despois eso que observas intentes facelo con unha cámara. Por exemplo, cando vas nun tren e ves como entra e sale a luz a través das ventanas, despois intentar recrealo con unha cámara. Para nós, para min, como director de fotografía, e creo que o resto de compañeras e compañeiros, a observación sin ferramentas é básica para despois recrear distintas atmósferas. Entón, cando paseedes, cando viaxedes, observar, e observar moito, como lle incide a luz na cara a xente, que tipo de encuadre, de encuadre faríades. É dicir, normalmente a nosa visión ten unha amplitude moi grande, pois intentar focalizar o vos encuadre. E sobre todo como incide a luz nas caras. As caras son como paisaxes, non? As facianas son como paisaxes. E despois, como a luz incide nas propias paisaxes, na propia natureza, como o vento move as cousas. Observación. Sin observación nunca poderemos executar unha dirección de fotografía.